Eu canto ya miña xente, e canto yo que a mí me peta. Eu non canto a ricos nin graciosos, eu non traiciono os nosos por aplausos nin pesetas. Somos bravos mariñeiros, somos bravos pescadores. Diga que seamos pobres. Moita polo caladoiro mauritano, pero tanto este como calquera outro son fundamentais para a subsistencia dunha terra mariñeira como é Galicia. Xa estamos cansos de ser os títeres de Europa e que tome as decisións e que ninguén se entere. Se reconocer la estrangeira, Galicia ten boa flota. Mariñeiros con forza, defendemos o caballo, defendemos os dereitos, se nos tocan o carallo, vamos contestar con feitos. Estamos hoxe aquí para darlle a coñecer o mundo que somos profesionais do mar, capacitados para desempeñar o noso oficio con dignidade, e o único que pedimos é que nos deixen traballar no que sabemos. Estamos afeitos a capear temporales, a atar as roturas dos aparellos, a ler as cartas mariñas, a buscar o peixe no fondo do mar. E iso é o que a nós nos corresponde e sempre cumplimos co que se esperaba de nós. Non estamos os aquí para pedir axudas, estamos para intentar salvar os nosos postos de traballo, o noso medio de vida. Reclamamos que os gobernantes aprendan o seu oficio e traballen dunha vez por todas para quen lle paga, que somos nós. Vamos demostrar ao mundo que nos metemos seño. Aquí cando interesa se moven ministros pa botaron os inmigrantes dun pellasco que non molestan a ninguén por buscar unha salida pa súa vida. Que voten os millonarios que están en Marbella, coños, a eses narcos que andan por aí. A nosa pesca é a que perdeu máis peso no ámbito pesqueiro dende a entrada no ano 86 na Unión Europea, porque nunca foi defendida políticamente en beneficio doutros intereses económicos ou por desidias políticas. Sin ningún tipo de razón, asinouse un novo acordo pesqueiro con Mauritania que deixa fora únicamente a flota cefalopodeira. Únicamente. Non hai razóns de tipo biolóxico, que son as que normalmente estes progres europeos e algúns de Madrid son o que sempre xiben, é que o caladeiro está mal, é que pescamos moito. Por que desde que entramos na Unión Europea perdemos os caladeiros tradicionales da flota galega? Namibia, Sudáfrica, Angola, Senegal, Boston, o Sáhara e no bacalao, que xiba antes a Canadá e a Noruega, estamos residuales, casi non somos ninguén. Por que se perdeu isto? Alguén deu unha explicación? Calar. Por que desde que entramos na Unión Europea o sitio de toda Europa que máis desguazou barcos foi Galiza, máis que toda Europa xunta? Alguén terá que explicar. E non vale. Supoño que non vale o bello rollo de que temos moita flota. E que agora temos moi pouca flota no Gran Sol, pero aparecen barcos nun outros países. A quen queren engañar con isto? Engañan os parvos. Esa chega ben de ser parvo. Por que as cuotas de pesca cando se reparten non se reparten para todos? O sea, hai países en Europa que teñen o 50% da cuota comunitaria e é para fariña de peixe. E os galegos, que é para alimentación humana, por suerte que nos dan unha mezquindade. Porque aí hai decisións políticas. Decisións políticas que se firmaron cando entramos na Unión Europea. E que non se queren cambiar, porque, claro, hai que priorizar o aceite de oliva. Está claro que a preservación, os primeiros interesados somos nós. Porque significa o sostemento do propio sector. Pero tamén é importante conseguir cuota para a propia supervivencia das persoas, das empresas e de quen depende de todo isto. É importante deixar vivir aos traballadores e traballadoras que viven da pesca. Mentras tanto xa hai o mare, outro